Desconcerto é unha videoinstalación situada nun dos caixóns do arquivo epistolar da Fundación Camilo José Cela. O vídeo desta instalación creouse na Facultade de Belas Artes de Pontevedra en 2008 e desde entón foi proxectado en eventos como por exemplo o Festival Sinsal ou Intersección. Agora, en 2020, esta peza adquire un novo formato e significado, ao exhibirse nun espazo intimista. Á vez, dá continuidade a unha das miñas instalacións pictóricas titulada Candy, na que unha personaxe feminina subía unhas escaleiras de madeira para acceder a unha cabana nunha árbore. Neste caso, o espectador convírtese na personaxe sinalada e con ou sen a escaleira do moble do arquivo epistolar descobre que hai ao outro lado da mira. Trátase dun vídeo desconcertante, como o propio título da peza indica, que en ao redor de 2 minutos desvela diferentes accións protagonizadas por unha muller no espazo interior dun fogar.